Pechei os ollos e desexei con forza ir ao comezo de todo. Con semellante desexo ben podíamos aparecer na prehistoria, pero así era como facía sempre. Uns meses adiante, repetía mentres pechaba os ollos buscando concentración para abrilos despois e empurrar o sofá con forza. Nese momento en que pechaba os ollos fixaba na miña mente unha imaxe do que eu supoñía que serían uns meses despois. Foi máis difícil fixar unha imaxe de como era a cidade antes. Poida que ese fora o punto feble do meu plan. Un de tantos, probablemente. Abrín os ollos porque cansei de estar deitada sen sentir que pasara nada. Non sabía que tiña que sentir, nunca viaxara, pero estaba segura de que algo habería que sentir. Unha non podía atravesar o tempo e o espacio como a quen pestanexa para hidratar os ollos. Ao meu carón seguía estando Froilán, tranquilo e relaxado, cos ollos pechados, como dormindo. Respiraba. Comprobeino. Era de noite, facía frío, estábamos deitados no chan. Erguínme, mirei de redor, parecía un piso baldeiro, non o mesmo, outro. Pola fiestra víanse ao lonxe as casas de pedra, nas rúas, silencio. Pensei que acertara. As farolas iluminaban as beirarrúas limpas e coidadas. De verdade que o pensei. Como é que están as farolas prendidas? Que hora é? Preguntou Froilán detrás de min mirando o reloxo. Non sei. Dixen sen miralo, facendo tempo para disimular a balea que acababa de pescar cun engado tan pequeno. Xa pasa, deberían estar apagadas. Aquí pasa algo raro, sospeitou Froilán. Igual non tes a hora correcta. Dixen referíndome a que o reloxo podía marcar calquera cousa despois do que acabábamos de vivir. Onde estamos? Preguntou Froilán ao tempo que miraba de redor tratando de identificar o piso. Doulle con insistencia ao interruptor, pero non había luz. No descanso non se escoitaba nada, tampouco había auga. A porta é azul, berrou como se descubrise a pólvora. Apurou o paso cara a min, agarroume do brazo para que o mirase. A porta é azul, repetiu. Que tes contra o azul? Éche unha cor ben bonita. Dixen por vacilalo, sen saber realmente o que significaba que a porta fose azul. Significaba que me enganara, que non conseguira chegar ao principio de todo, que estábamos nalgún punto entre o comezo e o punto de partida. A ver se temos sorte e un edificio abandonado do que ninguén fixo caso, suplicou Froilán. Acaparou toda a fiestra, sacando medio corpo por fora como se fose limpar os cristais. As casas tamén son azuis, berrou alarmado, meténdose dentro. Onde estaremos? Na cidade, obviamente, dixen seguindo co disimulo, esta vez da decepción. Froilán miroume mal, serio. A ver, antes do amarelo foi o vermello, e antes exprimía na súa memoria Froilán. Cal foi antes? Creo que o negro, e antes sí, debiu ser o azul. Rosmei profundamente decepcionada. Joder, e agora que facemos? Tes que devolvernos o noso tempo, suplicou agarrándome polos brazos. Non, agora non, estou moi cansa, dixen quitándolle as mans de enriba. Sí, claro, referíame a cando te recuperes, balbuceou nervioso. Xa vos dixen que igual non era capaz de facer o que me pedíades, agora a aguantarse, enfadeime. Non che estaba botando a bronca, perdoa, só me puxen un pouco nervioso, desculpouse. El só se puxera un pouco nervioso e eu miraba pola fiestra con moriña do case acerto. Valoraba a posibilidade dun segundo intento, esta vez soa. A distancia era menor, e cun pouco de sorte desfacerme de Froilán non había ser difícil. Seguro que había querer sair de expedición. Seguro que non se había fiar de min para acompañalo. Tiña que recuperar forzas axiña para retomar a miña particular volta ao comezo. Teño fame,